A bancarización das caixas é unha decisión tomada, de logo, outra vez por estes poderes antidemocráticos, non? Basta recordar que era algo demandado polo Fondo Monetario Internacional, en fin, por este tipo de cousas. E a partir de aí, fíxose por parte do Partido Socialista no goberno, co apoio do Partido Popular, e aquí hai responsables políticos, fíxose toda unha serie de adoptáronse toda unha serie de medidas que conduciran inexorablemente a este fin, que é privatizar, expoliar o aforro galego, desamortizar as caixas. Por lo tanto, estamos bueno, na final, no, pero no proceso, na conclusión dun proceso que, como hai conocido, o Bloque Nacionalista Galego cuestionou, non sei si por nostalgia, cuestionou, e o cuestionou, como sabedes, dende o mesmo momento, dende o mesmo momento no que a propia Lei Galega de Caixas, adoptada por este Parlamento, foi vulnerada polo propio señor Núñez Feijó para facilitar o proceso. Ben, nós non participamos, en fin, desa decisión. Por certo, convén decir que tamén cando se reúne o Consello da Administración, o Consello, en fin, da Administración, non, o Consello da Caixa, para aprobar a súa bancarización, os representantes do BNG dixeron que non. A partir de aí, é unha evidencia que ni Centro de Decisión na Galiza, ni o Servizo da Economía Galega, que isto se acaba de transformar en un banco máis. É evidente tamén que se vai a vender a Caixa a prezo de saldo, como nos vimos dicindo, a prezo de saldo. É unha evidencia que simplemente se trata de que non solamente que desaparece un modelo que tiña vinculación territorial, en fin, que podía ser un certo exemplo de autonomía financiera, que podía estar máis ao servicio da nosa economía, sino de acabar poñendo, e verá vostede, en mans de logo da banca clásica, porque isto acabará, verá vostede, entregado a algún banco. É evidente que nun proceso de concentración bancaria como a que se está a vivir non se adoptan medidas para formar 17 novos bancos máis, por decirlo de alguna maneira sinxela. Por tanto, para nós é unha mala noticia, malísima noticia, e polo tanto simplemente confirma o que estivemos dicindo. Houbo decisións políticas, Partido Popular e Partido Socialista, dentro do Goberno Central e Autónomo, participaron delas, e isto, pois, ao final, xa digo, acabar con un modelo de entidade financiera que tiña, desde logo, pois, en fin, algunhas ventaxas claras para o noso país, para pasar a un banco clásico, non? E a partir de aí, pois verá vostede como evoluen os acontecimentos, e volvo a decir, logo, con aspectos que un podía comentar tamén, non deixa de ser curioso que sexa o capital público, o FROP, en esencia, que toma a maior parte, en fin, do capital real no fondo de decisión, é dicir, unha nacionalización encuberta, e que se volvan a usar os fondos públicos para seguir privatizando, non? É absolutamente, en fin, unha locura, non? Pero bueno, eu comprendo que, como sempre, haberá unha certa unanimidade e algarabía xeral, e o Bloque Nacionalista Galego outra vez non se sumará a ese entusiasmo, e dentro de pouco tempo, como sempre tamén, se demostrará que quen ten razón é o Bloque Nacionalista Galego.